Cabaleiros da Orde do Priorado de Vilar de Donas, xunto a xinetes chegados de toda a comarca, parten de Antas de Ulla cara ao Muíño do Coto. Son os participantes na primeira ruta cabalar da Ulloa. É a única ruta de Galicia que pasa polos tres concellos. Empezamos en Antas, pasamos polo concello de Palas e despois rematamos a ruta no concello de Monterrós. Veñen sobre todo dos arredores, nun perímetro máis ou menos de uns 50-60 kilómetros, de Arzúa, de Lalín, de Melide, de Orense, de Gontá, de Palas de Rei, de ayuntamientos cercanos, municipios cercanos ao nos. Logo de cruzar o río Ulla, cabalgaron ata a zona coñecida como as Correntes do Corgo. Houve un tramo moi bonito pola beira do río, inda que amenazaba a auga, non caeu gota de momento. E, bueno, xémola algo rápida e tal, pero disfrutamos dela. Chegados ao concello de Palas de Rei, fixeron unha parada baixo pinos e castiñeiros no Camiño de Santiago. Un descanso para os xinetes e os cabalos. Caeu unha ferradura ao vir polo camiño e hai que poñer unha. Montando a lúa, un pura raza galega, a máis noviña dos participantes amosou a súa destreza. Veño facer a ruta co meu pai. Estou acostumbrada, pero tan longa como esta non fixe ninguna. En Cumbrao, xa no concello de Monterroso, de novo houbo que cruzar o río. Percorreron unha trintena de quilómetros para rematar no mercado gandeiro monterrosino. Cruzamos moitísimos bosques, de arboleda, en montes e fincas, de pradería e todo eso que é máis bonito que o asfalto. Mali a dureza de algún tramo, a paisaxe da primeira ruta cabalar da Ulloa seduciu a todos os participantes.